pouco relacionado co que eu estudiei INEF, entonces a mí gusta o tema da preparación física, sempre quixen facer eso, e ademais, bueno, relacionado co fútbol. Evidentemente agora estou en activo, pero estou adestrando, bueno, adestrei, levo 4 anos, 5 adestrando, e a verdade que, bueno, gustoume moito, sobre todo agora cos rapaces, poder axudar nos procesos de formación, e, bueno, pues, un pouquiño un camiñado por aí. Non só dos profesores, sino, ao final, pues, moitos compañeiros que compartes moitas vivencias, que tiveron moitos porque xa están adestrando, e ao final, pues, comparas formas de adestrar, formas de entender o fútbol, e, bueno, eu creo que ao final, entre os profes, que é un luxo poder telos aquí, e todos os compañeiros, pues, sempre sacas cousas positivas. Bueno, eu creo que a ese nivel non sei se é positivo ou negativo, porque ao final, pois, moitas veces pensas dentro do campo, ainda que señas xogador, un pouquiño vais echa a cabeza tema adestrador, e a veces, bueno, pues, un pouco cruza esos dous roles, non? Pero, bueno, eu creo que axúdache, neste terceiro nivel, eu creo que está un pouquiño máis enfocado ao fútbol profesional, entón sí que che dá outra visión que, ao mellor, a maioría dos que estamos aquí non temos. Entón, bueno, a raíz deso, eu creo que sí que me cambiou un pouco a nivel de fútbol.